Boa tarde. Fai uns días, en concreto o 1 de abril, inaugurouse oficialmente o Día das Artes Galegas, que promoven a Real Academia, estou ben, non? A Real Academia, sí. A Real Academia Galega de Belas Artes e a Xunta de Galicia. E que este ano está dedicado a Laxeiro, un pintor dunha rica, ampla e variada biografía. Desde as súas primeiras creacións, nos anos 30 ata os últimos traballos, a finais dos 80, transcorren na súa produción unha liña plástica tan cambiante e heteroxénea como o seu perfil persoal. Tanto é así que posiblemente podemos decir que non hai un, senón moitos laxeiros. Este home honesto cos seus amigos, o intelectual serio e reflexivo dos seus escritos, pero sobre todo o artista apaixonado do seu traballo que alenta sobre o lenzo historias de marquesados, humaniza monicreques e conecta héroes caricaturescos, sátiros e faunos con nenos regordetes e melosos. Este artista fabulou un discurso que bebe da lenda medieval escrita en pedra sobre tímpanos e capiteis de igrexas galegas. Chega a reinterpretar de xeito orixinal a pintores admirados como Tiziano, Rembrandt ou Goya e entronca ao seu mago Mirlotil con Merlín de Cunqueiro. Tamén está o laxeiro vinculado ás vanguardas, coas que estivo moi implicado, unha relación que fai que a súa pintura sexa considerada hoxe como obra universal. Ben, xustamente para falarnos desta relación de Laxeiro coa arte do seu tempo, ven hoxe ao Ateneo Javier Pérez Buján, director da Fundación Laxeiro. O conferenciante é licenciado en Filosofía e Ciencias da Educación pola Universidade de Santiago, traballou durante 3 anos no Departamento de Socioloxía en diversos proxectos de investigación no ámbito fundamentalmente da Socioloxía da Comunicación, cursou o programa de doutoramento en Antropoloxía Cultural, tamén nesta universidade, levou a cabo o máster en Xestión e Políticas Culturais pola Universidade Autónoma de Barcelona, así como o máster en Marketing e Dirección Comercial pola Escola de Negocios Caixa Nova. Ten ademais unha ampla experiencia en xestión cultural, comezou no sector privado a principios dos anos 90 como xestor, programador, produtor e responsable de comunicación no campo das artes escénicas. A finais dos anos 90 comezou a traballar no campo das artes plásticas como director da Galería Abel Lepina en Vigo, unha galería referencia nos anos 90 neste país, e no ano 2000 gaña por concurso público a praza de director da Fundación Laxeiro, cargo que ocupa actualmente desenvolvendo traballos de comisariado, investigación, programación, xestión, difusión e edición de publicacións, entre as que destacan a coordinación do Catálogo Universal de Laxeiro, que se ten publicado en decembro de 2009. Ten ademais unha ampla trayectoria como comisario de exposicións en Galicia e tamén fora, destacando varios proxectos realizados en colaboración co Instituto Cervantes, o Centro Atlántico de Arte Moderno de Las Palmas de Gran Canaria e o Museo Nacional de Belas Artes en Bos Aires. Estas son solo unhas pequenas pinceladas do historial profesional do noso invitado. Javier, benvido ao Ateneo e cando queiras. Gracias, moito. Moitas gracias, Mercedes, por a túa detallada presentación. Moitas gracias por vir a esta conferencia, que espero que vos sexa útil e interesante e agradable tamén. E quero comenzar agradecendo tamén ao Ateneo ao terme convidado a esta actividade e felicitalo tamén por as múltiples actividades que fai nunha época tan estrana como esta que nos toca vivir, na que estamos empachados quizás de exceso de información, a maioría das veces moi banal,
na que hai moi pouco espacio para reflexión, ¿no? Por eso me gusta que iniciativas como as que leva adiante o Ateneo de Santiago de Compostela estean vivas, e polo cheo que está o auditorio vexo que sí que están vivas, e que eso penso que é unha boa cousa, ¿no? Quise titular esta conferencia así, Laseiro e a pintura do século XX, porque é obvio, polas datas de nacemento e falecemento do artista, que a súa vida transcurre paralela ao século XX, ¿no? Nace en 1908, morre en 1996, e a súa pintura, pois casi tamén, ¿no? Ele empeza a pintar a finais dos anos 20, está pintando hasta que morre. Temos algunha obra del datada no mesmo ano 96, ano no que falece. E a súa pintura vai evolucionando paralela a unha sensibilidade que ten que ver coa súa época, con todo ese devenir do século XX tan cambiante e tan convulso, sempre do lado, a min gustame decir, sempre do lado da pintura de pulsión, da pintura reflexiva, da pintura de xesto, a pintura que se preocupa quizáis máis por expresar que por representar ou por analizar de forma racional, en oposición a esa outra liña que percorre tamén toda a historia da arte do século XX, que sería a pintura máis analítica, non? Que, pois, se unha empezaría cos expresionismos alemanes, iría evolucionando ao longo de todo o século XX con diferentes movimentos xestuais, como decía, a outra pintura máis analítica, pois, empezaría cas abstraccións xeométricas, o suprematismo, o constructivismo, das vanguardas rusas. Seguiría tamén hasta os nosos días, pois, cos hiperrealismos, co art pop nos anos 60, co minimal, etc. Pois ben, é obvio que a pintura de Laseiro habería que contextualizala nese primeiro fío, que ten moito máis que ver ca pulsión creativa que ca reflexión e análise racional, e polo tanto ten moito máis que ver ca expresión que ca representación dunha realidade concreta, non? Si me permitides, me gustaría empezar con uns apuntamentos biográficos que penso que son importantes para entender a súa cabeciña e como desenvolveu a súa sensibilidade que lle levou a facer unha obra tan rica e tan heteroxénea, non? Laseiro nace en Don Ramiro, que é unha aldea de Lalín, unha parroquia de Lalín. Con 8 anos a súa familia múdase a Botos, que é outra parroquia de Lalín. En 1908, Lalín é o centro xeográfico de Galicia, por lo tanto é un sitio culturalmente moi apegado á nosa cultura, e naqueles anos, agora sigue sendo tamén, pero naqueles anos máis, era unha comunidade eminentemente agraria, labrega e campesiña, non? E hai dous feitos que a un Laseiro moi pequeniño o marcaron para construir esa obra tan personal que el tiña, non? Por unha banda, cando era moi pequeno, maravillábase ao tempo que se asustaba, escoitando as historias que a súa avoa contaba ao redor da lareira nas longas noites de invernos, e tamén personaxes como o señor Tacán, por exemplo, que era un taberneiro de Lalín, que contaban, gustaban de reunirse polas noites e contar historias de vivos e de mortos, de aparecidos, historias onde se misturaba a realidade e a fabulación. Ese iba configurando un pensamento máxico que ten moito que ver co pensamento da nosa cultura rural, galega, e en xeral co pensamento de todas as culturas preindustriales europeas, polo menos, non? O neno Laseiro, con 4 ou 5 anos, xa tiña, ten esa impronta xa que irá modulando esa forma que el tiña logo de contar a súa propia vida, as súas propias historias, ese estar no lado da realidade, pero tamén da fabulación, non? Como el mismo diría en algunha entrevista, el non está nin na fantasía nin na realidade, sino que se sitúa na sucedercia das cousas, decía un Laseiro xa de 70 e pico anos nunha entrevista, non? Penso que esta forma de interpretar o mundo, esta forma que ten moito que ver con ese pensamento máxico e fabulador, vese moi claramente en moitas das súas obras que todos coñecemos, non? Obras que son moi narrativas, pero tamén que teñen unha narrativa que non ten demasiado que ver con unha concepción realista do mundo, sino máis ben con unha concepción no que todo pode ser posible, e que entronca moi ben, como decía, con esas culturas tradicionais anteriores á ilustración e, por suposto, anteriores á cultura urbana e á cultura que acontece despois da Revolución Industrial, non?
E outro fito tamén importante é que cando chega á aldea de Botos con 8 anos, ten a sorte de ir á escola dunha señora que se chamaba Doña Teresa, que era a súa mestra, unha señora que observaba moito os alumnos, que era quen de non reprimir a naturaleza das personalidades dos alumnos, tanto nenos e maiores. Laseiro conta nun texto que os máis mozos, os que xa eran mozos de 17, 18 anos, tiña que obrigarles a deixar as armas a entrada da escola nunha cesta para que dentro, polo menos dentro das aulas, non houbera armas, como se aquelo fora o Far West, non? Pois aquela era a nosa Galiza rural daqueles tempos, non? E no neno Laseiro, un neniño de 8 anos, advertiu moi pronto esa habilidade que el tiña excepcional para o debuxo e para a pintura. Entón, animado e empezou a regalarlle lapiceros, blogs de debuxo e mesmo almanaques con reproduccións de algunhas obras dos mestres do Museo de El Prado. Pois ben, estes dous feitos, non, xa nos falan dun neno pois cunha imaginación xa moi desenvolvida e moi peculiar nesa concepción máxica da realidade, e tamén cunha facilidade innata para o debuxo e para as artes, non? Con 13 anos, Laseiro, en 1921, marcha a La Habana. Os seus pais emigraran xa a Habana uns anos antes, e el, soliño, con esa idade, colle un barco, o vapor Espagne, no porto de Vigo, e sae para Habana. El contará que ese barco estaba ateigado de nenos da súa idade, doutras culturas, viñan principalmente da Europa do leste, polo tanto ninguén falaba o mesmo idioma que el, pero conta que recorda que a viaxe foi magnífica, porque non lles facía falta aos nenos, como eran nenos, ter que falar unha mesma lingua, non? A lingua dos nenos era a lingua do xogo, a lingua das escondidas, a lingua dos picariños, non? A lingua dos nosos pícaros. El recorda esa viaxe, que para un neno de 13 años pudo ter sido terrible, pois recorda con moito cariño, moito agarimbo, non? En La Habana, polo día, traballa en multitud de traballos alimenticios, non? Por ser recadero, vendedor ambulante de froita, etcétera, etcétera. Pero fai dous traballos que eu tamén penso que influíron moito na concepción da súa obra. Por unha banda, foi axudante de escenografía no Teatro Martí, o que eu penso que explica a concepción escenográfica e narrativa de moitas das súas obras que todos temos na cabeza, non? E que logo veremos algunhas delas nestas fotos que truxen. E tamén traballa como proxectista de vidreiras no taller Ballesteros Hermanos. Un traballo que eu penso que aflora na última época xa da súa trayectoria, a partir dos anos 80, nesa época que ten abstracta esas tintas que todos coñecemos sobre cartulina de cores primarias, de azuis, vermellos, verdes, que teñen unha composición, si ben é moi orgánica para ser unha vidreira, sí que poden recordar compositivamente a ese traballo de compoñer por planos de color, separados por a plomada das vidreiras que el reproducía con un trazo grosso de tinta negra, non? En La Habana asistía pola noite ás clases de debuxo no Centro Gallego, no plantel de enseñanza Concepción Arenal, e tamén nun centro que había para fillos de obreiros. Por lo tanto, xa, desde moi novo, tanto na súa familia como el mismo, vían que era un rapaz que efectivamente tiña unhas cualidades que non había que despreciar, non? As cualidades artísticas que había que desenvolver. Na Habana é onde tamén ve as súas dos primeiras exposicións. Ve unha exposición de Ignacio Zuloaga e outra de Corredoira que o impresiona moito. E se nos damos conta tamén, tanto en Zuloaga como en Corredoira, pois hai certo tenebrismo, certo ambiente misterioso que se pode traslucir tamén en algunhas obras do noso artista, non? En 1925, con 17 anos, enferma de tuberculose e volve para Lalín, pensando que ia morrer en Lalín. Volveu para Lalín para morrer na súa terra, pero como el contará tamén en algunha ocasión, facendo xa gala dese pensamento máxico, dirá que as montañas de Lalín curaron, non? Entón xa tiña 17 anos e tiña que empezar a traballar. Aquí en Lalín estaba ca súa avoa, e a súa avoa era a primeira que lle decía a ti que vas a empezar a traballar ou que vas facer, non?
E tiña claro que non quería ir cas vacas ao monte e que non quería traballar a terra. E despois desas experiencias en La Habana e desas dúas exposicións, quería ser artista, aínda que non sabía como se podía facer para ser artista, nin que había que facer para ser artista. E quería ser pintor, entón decidiuse facerse barbeiro pintor. El non tiña nin idea de aceitar, nin de peitear, nin de cortar o pelo, pero empezou a ir como barbeiro ambulante, como barbeiro de feira, pola bisbarra do Deza, e conta tamén en algún escrito del que algunha vez, de mal que cortou o pelo, deronlle unha boa malleira, tendo que volver a casa vamos, non polo seu propio pé, non? Pero esa experiencia serviulle para estar viaxando por toda a comarca do Deza e aprender a debuxar todo cuanto se lle aparecía nos seus ollos. De tal maneira que esa foi, digamos, a súa primeira escola, como el entendéndose a sí mesmo xa como un artista, como un pintor, non? E empezou a pintar paisaxes, empezou a pintar gando, animais, empezou a pintar xente. Os personaxes na obra de Laxeiro son moi importantes. Eu sempre digo que Laxeiro é un pintor do factor humano. É moi raro ver en Laxeiro unha paisaxe sen figura, un bodegón ou algo así. Sempre hai personaxes nos seus cadros, non? En esta época convírtese realmente nun debuxante, eu diría casi que compulsivo, non? A partir de aí sempre andará con un lápiz no seu peto, con unhas cuartillas, e sempre estará debuxando hasta tal punto que a xente que o coñeceu xa na súa última época no Café Goya en Vigo, por exemplo, recorda como sempre tiña unha pluma Montblanc, a mínima que entablaron a conversa con ele enseguida lle facía un dibuxiño nun pano de mesa da propia cafetería e lle regalaba. Isto é moi interesante porque gracias a esta experiencia como barbeiro ambulante convértese nun dibuxante excepcional e nun pintor de trazo moi rápido. É moi raro que Laxeiro faga bosquexos para facer as súas obras, mesmo as obras máis complexas, porque é un artista que pensa directamente ca man, que é algo que ten que ver tamén co campesinado, non? John Berger di que o campesiño relacionase co mundo a través das súas mans. Un home de campo sempre está facendo algo cas mans, non? Mentras que o home urbano relacionase máis co mundo dunha forma máis abstracta, máis co pensamento ou ca palabra, non? Pois efectivamente Laxeiro traduce o mundo a súa pintura, a seu debuxo, a súa arte a través do ensaio e error das mans tamén, non? Despois desta experiencia como barbeiro ambulante, instálase nunha barbería en Lalín, no centro de Lalín, como barbeiro pintor, como oficial de barbería, e monta un cabalete na propia barbería. Entón empezas a estudar o retrato. Empeza a retratar a todos os clientes, todos cantos clientes pasan por ali e toda canta xente pasa por diante da barbería, e mesmo a xente desocupada, os vagos, o borrachín do povo, ou os que andaban por aí desocupados, el preocupábase de pintalos e empeza a facerse un traballo máis metódico de estudio do retrato, en que consiste o retrato, de tal xeito que se converte nun gran retratista, cunha habilidade excepcional para captar tamén a psicología dos personaxes que el retrata. El fai todo isto xa cunha disciplina férrea, porque ten unha ilusión que é poder facer o exame de ingreso na Real Academia de Belas Artes de San Fernando, que non sabe como vai chegar ali, pero de momento el alberga ese soño, non? Entón, digamos que este traballo como retratista xa é un traballo máis disciplinado, máis metódico, e será un xénero ao que Laxeiro volva cada vez que quere experimentar unha linguaxe nova na súa trayectoria. Sempre probará co retrato, sobre todo co autorretrato, e tamén lle será moi útil cando, por exemplo, nos anos 40 instalase en Vigo para poder vivir dos retratos de encarga da burguesía industrial viguesa, mentre seguía adiante co seu proxecto plástico, que era máis atrevido que os retratos que facía de encarga, que eran máis convencionais, non? A finais dos anos 20, no ano 28, eu penso que gracias á intermediación de Manuel Colmeiro, posiblemente, que era máis vello que el, e Colmeiro xa estaba publicando viñetas no pueblo gallego, Laxeiro empeza a publicar viñetas humorísticas, primeiro no Faro de Vigo, e logo xa a mediados do ano 29 hasta o ano 30 ou 31, non recordo ben, en el pueblo gallego. E isto, digamos que é o primeiro traballo profesional de Laxeiro como artista.
un acontecemento feliz para Laseiro, un home de 20 anos, 21 anos, que non era coñecido hasta ese momento, e que dase a coñecer a través de un medio de masas, como era a prensa, que naquela altura era un medio altamente leído e consumido tanto polo público popular como pola burguesía, non? A prensa era a internet de agora, todo o mundo leía a prensa. Por lo tanto, en 2 anos e medio, Laseiro faise un nome en toda Galicia, por lo menos como debuxante humorístico, non? Fai unhas viñetas que teñen moito que ver, moi influenciadas pola estética, esa estética de liña limpa, de carácter modernista en algúns casos, que ten moito que ver ca estética do mestre Castelao, como non? E tamén é unha estética que está moi presente na prensa de toda España por aqueles anos, non? En 1931 gaña unha bolsa no Concello de Lalín para ir a estudiar a Madrid. Por fin pode cumprir o seu soño de estudar na Real Academia de Belas Artes de San Fernando. Estará ali 2 anos e medio, porque estará 2 cursos. O ano seguinte renova a bolsa por unha bolsa que lle concede a Diputación Provincial de Pontevedra. Naquela Laseiro conta que García Lorca tivo moito que ver, porque na exposición dos aspirantes foi visitada por García Lorca en Pontevedra, que estaba convidado a dar unha conferencia, e Lorca comentou, a vez que estaba con el, que se alguén merecía a bolsa daqueles estudiantes que estaban ali, era o autor dese cadro que estaba vendo, non? Que pensamos que era un cadro que se chama Xoguete ou Carretón de nenos, que está agora na colección permanente da Fundación Laseiro. Entón, efectivamente, Laseiro pode viaxar a Madrid e coñece o Madrid republicano, o Madrid certamente interesante, moi animado culturalmente. Polas mañás asiste a clases na Real Academia de San Fernando, e polas tardes, estos son dos exemplos de debuxos académicos, de estudios anatómicos na Academia de San Fernando. Polas tardes visita por fin o Museo do Prado, onde coñece por fin de primeira man aqueles pintores que vira nas reproduccións nos almanaques que lle regalaba a doña Teresa cando era neno. Admira a Velázquez, a El Greco, a Tiziano, como decía Mercedes na presentación, e sobre todo queda impresionado con Goya, obviamente, non? E polas noites asiste, como decías, múltiples tertulias de cafés que había nese Madrid animado, nese Madrid republicano, dados debates políticos, culturais, artísticos, etcétera, etcétera. Escoita falar a Castelao, a Otero Pedrallo, que por aquel entón eran diputados en Cortes polo Partido Galeguista, mas tamén escoita a Gómez de la Serna, ou a Valle Inclán, a García Lorca, e coñece a compañeros de xeración, dos que logo serían os novos, neste caso no ámbito literario, como foron os irmáns Dieste e Blanco Amor, que no ano 33 estaba de correspondente do periódico argentino La Nación, estaba de correspondente en Madrid. Por lo tanto, Laseiro volve a Galiza no ano 33, xa formado tanto técnicamente por a Real Academia de San Fernando, ainda que el dirá que non aprendeu demasiado ali, xa tamén formado estéticamente polas súas visitas ao Museo do Prado, e formado culturalmente nunha sensibilidade que tiña moito que ver pois, coas persoas da súa xeración, que era todo ese ambiente da xeración do 27, por exemplo, da xeración literaria do 27. Chega a Galicia, como decía, empeza a frecuentar as tertulias que empeza a ver aquí no Café Español e no Café Verde en Santiago, tertulias en Pontevedra e en Vigo tamén, donde xa se empeza a fraguar o que se chamou o movimento renovador da nosa arte, ao que pertencen Laseiro, Carlos Maside, Luis Seoane, Manuel Colmeiro, que quizáis o máis bello deles, penso, Arturo Souto, alguén máis novo como Isaac Díaz Pardo, máis tamén escritores e teóricos como Rafael Dieste, Blanco Amor, por dereito propio, por suposto, e tamén Francisco Fernández del Riego. Nesas tertulias empeza a falarse dunha misión cultural para os intelectuales e os artistas novos, como eran eles, que eran rapaces de 20 e poucos anos, rapaces inquedos, rapaces moi rebeldes, que nacen ao redor tamén do que era o Partido Galeguista e o seu proxecto
de construción dunha cultura diferenciada do Estado español, non? Estes rapaces rexeitaban, como mozos rebeldes que eran, a pintura da xeración anterior de artistas galegos, unha pintura de corte realista ancorado aínda nas claves decimonónicas de representación literal da realidade, e tamén unha pintura de corte regionalista que daba unha imaxe dunha Galicia un pouco idealizada, un pouco tópica, digamos, non? Estes rapaces queren outras cousas. Carlos Maside traía de París revistas de arte, traía información fresca do que estaba pasando. Manolo Antonio xa no ano 27, 28, cando publica, non antes, 26, cando publica de 4 a 4, tamén estaba suscrito a revistas de poesía vanguardista alemana. Otero Perayo, por exemplo, traducía algún pasaxe do Ulises. Quero dicir que era un ambiente no que se intercambiaban moitas ideas e que estaba moi en contacto co que acontecía no exterior, xa non no exterior de Galicia, sino no exterior de España, que é algo que moitas veces ignoramos ou olvidamos, e nos parece que eran artistas que non saían do seu ámbito máis próximo, cando o que acontecía era todo o contrario. Eles entón empezan a pensar nunha pintura nova, moi conectada co que estaba pasando, sobre todo en Europa, na Europa do período de entreguerras, na que se estaba a producir un retorno á figuración, o que se chamou as figuracións do período de entreguerras, que empezan a producirse despois da resaca das vanguardas de descomposición da imaxe, das que falamos antes xa, das vanguardas rusas sobre todo, a estación xeométrica, o constructivismo, etc. E Jean Cocteau, o poeta, cineasta Jean Cocteau, fai un manifesto, unha chamada a orde, no ano 27 creo que é, e empeza a dicir que a arte ten que volver á figuración. Entón surden movimentos que volven á figuración, mesmo Picasso volve tamén á figuración despois do cubismo, non? Pero xa non é unha figuración de corte realista. A fotografía estaba xa en pleno apogeo, e esa figuración que volve é unha figuración ás veces idealizada, como podemos ver nestas imaxes, desa estética de personaxes idealizados, ou ás veces unha figuración crítica tamén, ou unha figuración ancorada no popular, como acontece con outros artistas, por exemplo, como a nova obxectividade alemana, que teño por aquí, que non sei onde está. Por exemplo, temos a Otto Dix, que era unha figuración crítica coa situación política, non? Ou a George Grosz, que empezou militando nas filas do expresionismo e logo tamén adoptou esa nova obxectividade alemana. É dicir, que era unha figuración que tiña moitas veces unha función política, unha función crítica, e outras veces, como acontecía cos artistas próximos á revista Valor de Plastics italiana, por exemplo, como De Chirico, ou como Picasso neoclásico que víamos antes, simplemente unha función idealizante, unha función ensoñadora, non? Empeza a falarse tamén nesta época de algo que se chamou a estética granítica, que é algo que practican estes artistas, e que é unha pintura coa que intentan facer unha estética diferenciada genuinamente galega. A estética granítica é produto dese rexeitamento da xeración anterior de artistas e dese rexeitamento tamén de diferenciarse do que era a pintura española máis baseada na luz do Mediterráneo. Pensemos, por exemplo, en Sorolla e os posimpresionistas españois, non? Estes artistas novos, mozos e rebeldes, como decía, rexeitaban todo eso, pensaban que Galicia tiña moito máis que ver co norte de Europa, que estaba conectada polo Camiño de Santiago e tamén polo Atlántico, non? E ese norte de Europa e esa Galicia era unha Galicia escura, ou a experiencia visual nos invernos galegos non é unha experiencia que ten pouco que ver co impresionismo, con esa luz do impresionismo, non? E ten moito máis que ver co tenebrismo, con esa luz que nace a partir da sombra, non? E como decía, como rexeitaban a xeración anterior de pintores, buscaron inspiración na rica tradición escultórica galega, sobre todo do románico, a escultura en granito, e tamén a escultura barroca en granito do barroco rural, non? Entón empezaron a facer unhas pinturas moi texturadas, como podedes ver nestas imaxes, son unhas pinturas que utilizaban moito pigmento pictórico, casi sempre aplicado con espátula, de tal maneira que a textura, os acabados
podían chegar a aparecer como baixo relevos en algún caso, máis que obras pictóricas, non? E ademais logo tamén hai digamos, unha vertiente metafórica con este abrazar, este tenebrismo, esta pintura oscura, este defender a mar océana ou Atlántico fronte a luz do Mediterráneo. E era que estes mozos, como decía ao principio, estaban enamorados dese pensamento máxico do medievo galego anterior á luz da ilustración, que se vía representado metafóricamente moi ben con esta pintura tenebrista, esta pintura do claroscuro, que se opoñía, por outra banda, á luz da razón, como decíamos antes, non? E tamén tiña que ver esa figuración do período de entreguerras, tiña moito que ver tamén con unha certa desilusión sobre o xénero humano despois de desastres como a Gran Guerra, a Primeira Guerra Mundial, e o advenimento dos totalitarismos como o nazismo en Alemania ou o fascismo, etcétera, etcétera, non? Digamos que esa figuración habería que contextualizala aí, non? E, por suposto, buscaban inspiración na temática popular. En moitos casos, como acontecía, por exemplo, con Arturo Souto ou con Colmeiro, por razóns de convicción política. En casos como o Laseiro, penso que era máis por razóns de pura pertenencia a unha cultura que el coñecía desde dentro, porque el non deixaba de ser un membro desa cultura popular, como era un descendente de labregos e de campesiños, non? Entón, agora vou ter que ir para atrás, que non sei como se va para atrás con isto, porque me pasei. Disculpademe un momentiño, porque quero empezar a falar, quero ir para atrás tamén no tempo. Estábamos desa figuración picasiana idealizada, e vamos a falar tamén das principales influencias que Laseiro recibe xa nesta altura cando volve a Galicia, despois desa experiencia en Madrid, donde xa chega cunha estética propia, non? Laseiro queda fascinado ca pintura de Goya, esa pintura máis tenebrista de Goya, das pinturas negras, con eses personaxes distorsionados, e tamén con esa esperpentización que el reproduce na súa obra, o propio Laseiro, que sería a equivalencia pictórica da idea de esperpento de Valle Inclán. Este cadro que temos de Laseiro aquí é un cadro que se titula Carnavalada, é un óleo sobre cartón do ano 31, e a min gustame decir sempre que é un dos primeiros cadros expresionistas da pintura galega, xunto con unhas tabliñas que non sei se coñecedes que Castelao pinta despois da súa viaxe por Alemania, que son do ano 28 ou 29, pois no ano 31 Laseiro pinta esta obra que está na colección permanente do Concello de Vigo, que non sabe moi ben se son máscaras ou se son simplemente caras de personaxes siniestros e distorsionados, non? E, como decía, recolle esa tradición tenebrista que Goya, como un pintor de interior tamén, e non un pintor do Mediterráneo, tamén tiña na súa pintura, non? Esa tamén fascinación polo popular, pero non polo popular máis complacente, sino polo popular pois máis sórdido ou máis problemático, non? A súa carencia por Goya e tamén a súa fascinación por ese barroquismo de encher toda a superficie pictórica de elementos e de motivos, vemos que leva a moitas coincidencias con obra do maestre, non? Outra gran influencia de Laseiro é Rembrandt, por suposto. Rembrandt, igual que Laseiro, foi un gran retratista, un home que se autorretratou moitísimas veces e que tamén acudía ao xénero retratístico cada vez que quería experimentar con novas linguaxes, non? A pesar de ser un home refinado, sí que tiña un trazo grosso tamén, foi podíamos chamarlo igual que a ese Goya de última época, un proto-expresionista, non? Porque pintaban directamente ca mancha, apenas utilizaban o debuxo, o trazo do debuxo, como se pode ver neste boi degollado, por exemplo. Eso é algo que ten moito que ver coa forma de pintar que ten Laseiro, non? Esa tradición tamén ten moito que ver con ese tenebrismo en España que recollen artistas como Gutiérrez Solana, o madrileño Gutiérrez Solana, moi afastadas tamén desa influencia do Mediterráneo, no que tamén volve a temas como as carnavaladas, como Laseiro, as fanfarrias, e que tamén nos narra e nos fala dunha España
escura, dunha España tenebrosa e dunha España esperpéntica, non? Isto xa o comentamos antes, esa coincidencia con configuracións europeas, e que teñen o seu antecedente en Eduard Munch, o pai do caro do grito, que todos temos na nosa cabeza, non? Que é un dos antecedentes do expresionismo. Munch, o artista nórdico, ese norte europeo, que estes artistas, cara ao que estes artistas miraban con certa mitificación, non? Aquí hai un calvario de Munch, por exemplo, que ben poderíamos decir que podería ser un dos autores deste grupo dos nosos renovadores, non? Esa atmósfera tan tenebrista, esas caras exageradas, esperpénticas, esa voluntade, como o propio Munch decía, e os historiadores, os expertos nas obras decían, que está máis interesada por expresar que por representar, algo que a Laseiro e a Souto e a Seoane interesáballes moito naquela altura, non? En 1934, por fin Laseiro fai a súa primeira exposición en Santiago de Compostela, a súa primeira exposición individual. El conta que chegou cos seus cadros na vaca do autobús desde Lalín, no coche de línea, chegou aquí a estación de autobuses que estaba na praza de Galicia, pero viña sin cartos. Entón o conductor non lle deixou baixar os cadros, entón foi a buscar o seu amigo Carlos Maside, que xa lle presentara a Colmeiro antes, e que xa coñecía dos faladoiros no Café Derbi, no Español. Pedironlle cartos a nai de Carlos Maside para pagar o conductor de autobús, deixaronlle baixar os cadros, cargaron cos cadros desde a Praza de Galicia hasta Fonseca, e en Fonseca agardáballes Luis Seoane, que eu penso que por aquel entón debía ser estudiante aínda, estaba estudiando Dereito en Santiago, e Seoane axudoulle a montar a exposición, digamos que foi como que a comisariaron entre os dous, non? E, bueno, iso é un dato importante, como estes tres membros dos renovadores tan importantes xa tiñan unha amistade nestes anos tan temprano, non? Estamos falando do ano 34. E nesta exposición estaban xa todas esas características das que vimos falando, esa figuración laseiriana, esa estética granítica, esa idea de esperpento, ese traballar o claro oscuro, non? Ese traballar a luz a partir da escuridade. A exposición foi un desastre de ventas, non vendeu absolutamente nada, pero digamos que a inteligencia, a intelectualidade quedou moi sorprendida, e un moi mozo aínda, Francisco Fernández del Riego, escribiu o que é a primeira crítica periodística dunha exposición de Laseiro, unha crítica que se pode consultar nas hemerotecas, e da que nós temos unha reproducción exposta na colección permanente na Fundación Laseiro en Vigo. Laseiro empeza a ser xa tido en conta a partir de agora como un valor importante dentro deste grupo de mozos, de renovadores, que están realmente regalando á cultura galega unha pintura nova, unha pintura diferenciada, unha pintura que ten, digamos, unha personalidade de seu, non? E que ten cousas que decir por si mesma, non? Os anos van pasando, os anos 30 van pasando, estalla a guerra civil a partir do golpe de Estado de Franco no ano 36. A Laseiro sorprende preparando unha exposición en Vigo, unha exposición de dibuxos en Vigo, está como soldado forzoso do bando nacional, reclutado como soldado forzoso do bando nacional, vai para a fronte de Asturias, onde coñece a Celso Emilio Ferreiro, con quen traballará unha amizade profunda ata a morte de Celso Emilio Ferreiro. E cando remata a guerra, volve e vai a vivir a Pontevedra. El dirá que son anos de fame, de moito medo, porque, como sabedes, a represión do novo réximen nos primeiros anos da posguerra, como acontece sempre nas guerras civis, foi atroz. Decatádevos de que o réximen executou aos 313 alcaldes dos 313 concellos de Galicia, tanto durante a contienda como durante os primeiros anos da posguerra. A persecución foi terrible.
El Laseiro e os seus compañeros de xeración eran, cando menos, sospeitosos de ser díscolos co réxime, non? Luis Seoane tivo que marchar exiliado xa no mesmo ano 36, porque apoiara de forma moi pública o Estatuto de Autonomía, mesmo, bueno, facendo de forma pública. Laseiro fora membro do Partido Galeguista tamén, afiliárase na época republicana, e, polo tanto, despois da Guerra Civil, este movimento renovador que estaba empezando, de xente tan nova, tan talentosa, tan informada e que iba a regalarnos tantas cousas boas para a nosa cultura, quedou esnaquizado, non? Por a morte, por o cárcere ou por o exilio, non? Laseiro, entón, vive en Pontevedra cheo de medo e de fame, como din, traballa de profesor de traballos manuais no Instituto Valle Inclán e, como el tamén dirá, regálalle murais ás paredes das tabernas a cambio de, pois nada, dun prato de comida ou de 4 duros. Pero encárganlle un mural para o Café Moderno de Pontevedra, que ainda agora existe, que é de propiedade de Abanca, e que se pode ver, o mural está aí, e fai esta maravilla, que é un mural que, como vedes, bueno, é maravilloso. Aquí podemos ver moitas das constantes da súa figuración destes anos. É un cadro moi doce para esa época tan dura que estaba a vivir Laseiro, dos poucos cadros con certa luminosidade e con certa mitoloxía que podía ser herdeira da cultura mediterránea, non? Vemos que hai un cadro moi barroco, compositivamente, cheo de personaxes, esa figuración idealizada con eses nenos, esos anxelotes ou nenos ou nenas medio regordetes, como decía Mercedes na presentación. É un mundo de ensoñación, un mundo certamente idealizado, digamos que a cara 12 desa estética granítica que Laseiro practicou durante estes anos, non? Laseiro conta que non lle deron ninguna importancia os que lle encargaron este cadro, porque era un artista novo aínda, e, sen embargo, outras cousas que había por ali que eran moito máis reaccionarias estéticamente, pois se anunciaron a bombo e platillo e lles pagaron ben aos artistas, aos autores dos outros murales, non? E logo, no ano 41, Laseiro múdase a vivir a Vigo. É moi curioso o que acontece en Vigo despois da Guerra Civil, que se converte cos anos, ao longo dos anos 40 e sobre todo 50, na capital da produción cultural galega. Se antes estivera entre Santiago, a Coruña e tamén Ourense, despois da Guerra Civil casi todos os proxectos culturais pasan por Vigo, e casi todos os artistas e moitos escritores fixan a súa residencia temporalmente ou non en Vigo, non? Eu penso que hai varias razóns que explican esta diáspora dos intelectuais e os artistas galegos a cidade do sur de Galicia. Por unha banda, Vigo era unha cidade potente económicamente, as conserveiras e os estaleiros enriquecéranse na Guerra Civil, e había unha burguesía industrial florecente e con gran poder adquisitivo. Por lo tanto, artistas como Laseiro, bueno, podían buscarse mellor a vida nunha cidade como Vigo que nunha cidade como Pontevedra, que o mellor estaba máis depauperada. Debemos ter en conta tamén que Vigo non era capital de provincia, e por lo tanto non había goberno civil, o que lles daba aos intelectuais unha certa sensación de anonimato, malia que sí é certo que en Vigo hubo unha tremenda represión, sobre todo do mundo obreiro. Parece que os intelectuais se andaban un poquinho máis anónimos, non? Entón, esa tamén pode ser outra das razóns pola que moitos deles acabaron vivindo en Vigo. E unha terceira razón tamén é que Vigo era a porta ao exterior, vía o seu porto, non? En Vigo atracaban os transatlánticos que iban cara a América e que tamén conectaban Vigo con certas cidades europeas. Por lo tanto, había unha conexión co exilio e coa migración, que tamén era máis fácil escapar se estabas en Vigo que se estabas en outra cidade do interior, por exemplo, non? En Vigo vive, como decíamos, de facer retratos de encarga a florecente burguesía industrial da cidade, pero tamén moi comprometido co seu proxecto estético personal que non abandona nunca, non? Laseiro neso foi, como gran artista que era, foi moi teimudo e tiña claro que el tiña algo que decir, algo moi personal que decir.
e tamén aliméntase artística e intelectualmente, espiritualmente, por decirlo así, tamén nas tertulias e faladoiros dese Vigo xa dos finais dos anos 40, no que personaxes como Paz Andrade, Paco Fernández del Riego, Carme Krukenberg, etcétera, etcétera, xa andan tamén por la cidade e montan tamén tertulias nos cafés da cidade. Por lo tanto, digamos que culturalmente ou espiritualmente non estaba solo, non tiña compañía para alimentar esas arelas que tiña de renovación cultural e artística, non? E en Vigo, mentras vivía de facer eses retratos de encarga, aínda que xa tiña unha certa estabilidade expositiva, xa expuso en Bilbao algunha vez xa nestes anos, expoñía con frecuencia en Vigo, expoñía en Santiago, en Pontevedra. Na soledade do seu estudio facía cousas tan arriscadas como esta, non? Isto é o Trasmundo, un cadro fantástico que un fito non só na trayectoria de Laseiro, sino que un cadro imprescindible se queremos entender a nosa vanguarda histórica galega. É un cadro que dá por pechada a súa etapa granítica. Nesta peza están todas as constantes dese Laseiro de primeira época. Vedes que é un cadro con unha paleta cromática tenebrosa, con cores ocres, terrosas, que tamén ten unha estética, unha figuración non realista, ten ese horror ovaleiro que a Laseiro lle ven desa admiración polo barroco rural, e tamén unha cousa que é moi característica do noso artista é que mistura linguaxes e estilos totalmente diferentes. Se vos dades conta, o cadro está dividido por unha liña horizontal pola metade, na que hai unha porta entreaberta, non? É que esa liña horizontal funciona de división entre o mundo do coñecido e o mundo do descoñecido, non? Abaixo estaría o mundo do coñecido, aínda que é un mundo tamén idealizado, porque esas figuras teñen unha figuración bastante idealizada dentro dos parámetros da estética do granito, e parece que a través desa porta donde ese diaño e esa especie de duende que ben pudiera ser Mirlotil, como decía Mercedes antes, están convidando ao espectador a traspasar a fronteira do mundo da razón, do mundo das cousas claras, do mundo da objetividade, e adentrarnos no mundo do descoñecido, o mundo das contradicións, o mundo das paixóns, o mundo do que o propio mundo noso do que nós ni sequera sospeitamos, non? Podíamos falar mesmo das teorías freudianas ou do noso inconsciente ou do inconsciente colectivo, non? É moi interesante porque nesta época empeza a traducirse ao castellano obras de autores que teñen moito que ver con esta temática, como H.P. Lovecraft, por exemplo, non? Que se traduce, empeza a traducirse ao español no ano 45. Hai quen quiso ver tamén neste cadro, non lle falta razón, un homenaxe ao admirado mestre Mateo, que Laseiro admiraba moito, non? É unha sorte de pórtico da gloria profano, donde teñen cabida todos os pesadelos, non? E tamén é unha peza que se carga de algún xeito certos axiomas nos que se basea a racionalidade occidental, como por exemplo o principio de non contradicción aristotélico, que di que, como sabedes, que se existe A non pode existir no A simultaneamente. Se existe unha cousa non pode existir a súa contraria, non? Aquí pode existir todo a vez. E se vedes o horizonte ao final, vedes que nunha parte está anunciando como unha tormenta aí, como unha luz que sale da oscuridade, mentras que na outra parte, no extremo dereito, hai unha calma chicha total nese mar tenebroso, non? Isto ten moito que ver con ese pensamento do que falábamos antes, ese pensamento tradicional, máxico, galego, no que as contradicións son superadas de forma natural, e os mortos conviven cos vivos, e o diaño é malo, pero tamén é bo, como se di, non? Moitas das nosas aldeas, non? Pois Laseiro plasma todo ese mundo máxico, ese mundo tan rico neste cadro. E tamén ten que ver con eso que falábamos cando estábamos a contar a súa estadía en Cuba, non? Ese enfoque escenográfico deste cadro, que tamén podría ser un teatro, non? Podría ser un escenario e un teatro onde está ocorrendo unha escena, non? Que eu penso que lle ven desa experiencia como axudante de escenografía, non? No Teatro Martí en La Habana. Bueno, pois con este cadro dá por pechada esa etapa granítica, aínda que en Laseiro non sempre é así, porque en Laseiro nunca nada é unha verdade absoluta. E, de feito, ele ao longo da súa vida seguirá
cultivando estilos distintos, como bo campesiño que era, para ele o concepto de evolución e o concepto do tempo non era un concepto temporal, sino que era un concepto circular, como acontece tamén nas sociedades rurais, non? Donde a primavera, outono, primavera, verano, inverno se van sucedendo de forma cíclica hasta o infinito. Por lo tanto, aínda que desde un punto de vista historiográfico os que estudiamos as obras nos gusta decir que aquí acaba unha época, non é certo, hai cadros graníticos dos anos mesmo 80. No Museo Quiñóns de León hai unha parella de campesiños, un cadro enorme, además, un cadro de 2 metros e pico, que podería ser moi ben datado nesta época dos anos 40, non? Pero sí é certo que a partir deste trasmundo empeza a probar outras cousas que agora vamos a ver, non? En 1951, Laseiro é convidado polo seu amigo Luis Seoane, que xa levaba en Bos Aires desde o ano 36, a participar nunha exposición de artistas galegos na Galería Velázquez en Bos Aires, unha encarga do Centro Gallego, no que Seoane traballaba coordinando actividades culturales. Seoane era unha figura fundamental no exilio galego en Bos Aires, como sabedes, polifacético, editor, ilustrador, grabador, pintor, autor, agitador cultural. Era un alrededor da figura de Seoane xiraba toda a intelectualidade exiliada galega, non? El, si ben é certo que en principio quería facer unha exposición de Carlos Masí de Seoane, e así yo conta por carta a Francisco Fernández del Riego e a Paz Andrade, ao final, por diferentes presións tamén do Centro Gallego, accede a montar unha exposición colectiva que se titulou Artistas Gallegos. Nesa exposición colectiva participaron, ademais de Carlos Masí e Laseiro, Julia Minguillón, o escultor Antonio Faílde, Manuel Pesqueira, Isaac Díaz Pardo, Prego de Olivero. Laseiro foi o único artista que foi personalmente a esa exposición. Ele estaba desexando, hai cartas a Seoane que lle di, mándame unha invitación formal, unha carta na que o Centro Gallego me invita á exposición para así eu poder sair de España sin problemas. Por lo tanto, ainda había esa sensación de estar perseguido, de non saber moi ben se podía salir ou non. El quería un papel conforme o convidaban desde alá, desde o Centro Gallego, para poder coller un avión en Madrid sin ningún problema en aduanas, non? Mesmo lle chega a decir que non se preocupe polos cartos, que paga ele o avión e todo eso, pero que precisa dun documento oficial conforme ele é invitado como artista a participar nesa exposición. Eu, cando estuve en Bos Aires montando unha exposición no Museo Nacional de Belas Artes de Laseiro, estivemos no Centro Gallego, e os cadros que hai de Laseiro no Centro Gallego incluímoslos na exposición. En un deles, conto de nenos, un cadro grande, un óleo sobre lenzo grande, que ainda ten esa estética granítica e de nenos así de alzadas, elotes voando e tal. Por detrás ten unha carta escrita a carbón por Laseiro que lle di: amigo Seoane, envío os cadros en barco, tal, no sé, este cadro que chamamos está sin rematar, pero ti colga igual, que está moi ben, vémonos pronto, eu marcho en avión. E así é, o día 6 de decembro do 50, creo que é, colle un avión en Madrid e aparece en Bos Aires. A él entrevista nun xornal, creo, non sei se é no Faro de Vigo, entrevista a pé de aeroporto e lle preguntan que vai facer alá, se vai volver tal, e xa deixa entrever por as súas respostas que non ten moito interés por volver. Di, bueno, vou dar unha volta por aí, vou a ver que hai, vou a ver que non hai e tal. O que non sospeitaba, el supoño que quedaría lá a vivir 20 anos, así do marcha no ano 51 e non volta, o sea, volve de visita, pero non volta a vivir a España hasta o ano 71. O impacto que Bos Aires foi tan que Bos Aires lle causou a Laseiro foi tan tremendo, estaba tan ávido de ver cousas novas, estaba tan ávido de escapar dunha Galicia culturalmente aislada, nunha España culturalmente aislada, nunha Europa económicamente depauperada, que Bos Aires causou un impacto tremendo. El, cando chega, obviamente, empeza a relacionarse co exilio, reencóntrase con antigos amigos como Seoane, como Blanco Amor, como Arturo Cuadrado, etcétera, etcétera. E empeza a ilustrar libros, empeza a expoñer nos múltiples centros de comunidades galegas que había por alá, mesmo empeza a dar conferencias, unha conferencia que dá na Federación de Centros Gallegos, ya presenta a muller de Rafael Alberti. Empeza, digamos, a relacionarse a retomar esas amistades que estaban perdidas.
Díaz Pardo conta que cando chega a Bos Aires no ano 55, o primeiro co quen se atopa na rúa, non é que o fora a recibir, é con Laseiro, que o atopa andando pola rúa, non? Entón é un momento de grande alegría porque todos volven a reencontrarse despois dese fracaso do proxecto renovador como colectivo feito dende Galicia, non? Pero gracias a esa quinta provincia que foi Bos Aires, pois ese proxecto renovador, digamos que pudo seguir sobrevivindo desde o exterior, non? E tamén empeza a contactar e a integrarse no ambiente cultural e artístico de Bos Aires. El asiste moi divertido a múltiples debates encarnizados que hai, que eu ainda coñecín cando estiven, eran todos moi velliños, pero ainda tiñan eses debates entre os figurativos e os abstractos. O Bos Aires daquela altura estaba, o panorama artístico estaba dividido por un movimento de partidarios da arte abstracta, ás veces unha abstracción lírica, orgánica, outras veces abstracción geométrica, como o grupo Madí, por exemplo, que reivindicaba a tradición da arte dos indígenas e que quería facer darlle continuidade a esa tradición cultural e levala á contemporaneidade. E por outra banda había unha serie de movimentos figurativos que entendían que políticamente a figuración era a pintura, desde unha clave figurativa, era unha arma para loitar contra as injusticias políticas e sociais. Laseiro asistía divertido a eses debates moi pasionales e bebía de todo e intentaba coller o mellor de cada un deses movimentos, non? El integrase tanto e tan ben nese panorama que por fin pode vivir dunha forma razonable, económicamente desafogada, traballa con galerías que teñen prestixio como a Galería Velázquez, con marchantes como Teresa Nashman, moi prestixiosas naqueles anos, ou Ruth Benzacar, unha galería que ainda existe hoxe en día, e mesmo chega a ser elixido vicepresidente da Sociedade Argentina de Artistas Plásticos, a SAP, que por aquel entón era unha asociación profesional moi influinte. Aí empeza a traballar a favor dos dereitos dos artistas desde unha posición de esquerdas e faise moi popular entre o colectivo artístico argentino tamén. De tal xeito que cando inauguramos aquela exposición en 2006 no Museo Nacional de Belas Artes, o museo estaba a reventar, parecía que aquilo parecía unha festa. Todos eran artistas moi velliños, pero todos recordaban a Laseiro e o recordaban con moita emoción. Recordo que Carlos Alonso, que é un dos grandes artistas do lado figurativo, que, como decir aquí Tapies, é un tipo que é coñecidísimo, non quiso ir a inauguración porque é un tipo demasiado coñecido, pero foi a visitar a exposición ca súa filla e choraba diante dos cadros de Laseiro, iba recorrendo as salas e iba chorando de emoción. O sea que, con isto quero decir que Laseiro chegou a ser un home moi querido ali tamén por esa personalidade que el tiña, non tan mundana e tan curiosa, non? E bueno, ese impacto que Bos Aires causa en Laseiro, eu penso que queda moi ben reproducido, moi ben ilustrado neste autorretrato que Laseiro fai no ano 52. Este é un cadro que Laseiro empeza en Vigo, con baixos parámetros da estética do granito, e remata no ano 52 desta maneira. O sea, tardou bastante en facelo, pero sin embargo vemos que o estilo cambiou totalmente, ¿no? Vemos que sigue dese lado da pintura xestual, da pintura de pulsión, moi próximo aos sucesivos linguaxes expresionistas, pero xa non ten moito que ver con esa estética do granito, non? Si hai un horror ovaleiro, siguen sendo toda a superficie pictórica con pigmento, é un cadro, ainda que non se aprecia na fotografía, é un cadro certamente moi texturado tamén, como os cadros da estética do granito, pero xa mesmo a paleta cromática empeza a cambiar, non? Empeza a ver blancos, vermellos, azuis, os ocres xa son amarelos, e volve a conectar de forma intuitiva, porque ele era un home, como dicía Isaac Gaspar, un intuitivo genial. Eu penso que o gran mérito de Laseiro non é que se parezca a este ou a aquel outro, sino que de forma natural el tiña unha sensibilidade artística que o conectaban co que estaba acontecendo en cada momento da época na que vivía. E neste caso, pues, conecta con movimentos informalistas como autores como Saura en España, que xa
dentro do Grupo El Paso estaban rachando, estaban xa empezando a facer unha pintura contemporánea con certa permisividade por parte do réxime, porque tamén o réxime xa estaba querendo dar unha imaxe de modernidade no exterior, non? Fixadevos aquí, por exemplo, esta serie de la serie ten unha serie de cadros con aforcados que, polo visto, según me contaba o pintor Xavier Magallais, que foi discípulo de Laseiro, eran a súa forma de facer unha pintura crítica co momento político que estaba vivindo en España, na España daquela época, non? E fixadevos que coincidencia tamén con esta peza de Saura, xa non só temática, non? Sino tamén por esa forma esa pincelada solta, esa pincelada que ten moito máis que ver, como sempre estamos dicindo, máis que ver ca expresión que ca representación, non? E tamén ten cousas que teñen moito que ver pola súa forma de pintar con cousas como a pintura de acción, na que Laseiro non era un pintor de acción, obviamente, pero sí que era un pintor moi rápido, como vos contaba ao principio, por ese aprendizaxe que tivo da súa época de barbeiro ambulante, e ten coincidencias con autores que neste caso teñen que ver co expresionismo norteamericano, neste caso como Jackson Pollock, ¿no? Que é un dos pais da pintura de acción. E por suposto con movimentos moi importantes na Europa de mitade do século XX, como o Grupo Cobra, que é un acróstico de Copenhague, Bruselas e Ámsterdam, donde se reunían ao redor do que se reunían unha serie de artistas desas tres cidades que rexeitaban toda a herencia cultural de Occidente e toda a herencia académica, da arte académica, e defendía unha arte salvaxe, unha arte que nacera dos sentimentos, dos instintos, moi en sintonía con esa filosofía, esa actitud de Laseiro. Entón, bueno, coinciden cousas así. Eu non sei se Laseiro chegou a coñecer a obra deste artista, de Karel Appel, pero certamente sí que hai coincidencias que son moi ilustrativas, non? Desa sintonía, desa sensibilidade que hai e que pulula pola pintura contemporánea occidental neses anos, non? Aquí hai unha coincidencia tremenda. Tamén este é un cadro de Laseiro dos anos 60. Laseiro nos anos 60 empeza a coquetear máis ca mancha, ca textura, e abandona un poquinho a liña, non? E, bueno, vemos que hai esas coincidencias con membros do Grupo Cobra, como Karel Appel ou Asger Jones, neste caso, non? E tamén hai unha concepción do ser humano que sigue sendo unha concepción un pouquiño desilusionada, non? Despois dos desastres das dúas guerras mundiais, xa non unha a esta altura, non? E do tremendo desastre dos campos de concentración nazis ou da bomba atómica. Si hai un acercamento á figura humana desde estilos diferentes, como pasa neste caso ca pintura británica, con estes dos autores que estilísticamente non é que teñan moito que ver co estilo laseiriano, como son Auerbach ou Bacon, pero sí que hai unha coincidencia en achegarse á figura humana desde unha certa distancia e desde unha certa desilusión, que ten tamén moito que ver con Camus, por exemplo, non? E con ese existencialismo de mediados do século XX, no que a mirada do outro a veces nos fai, en vez de reconfortarnos e velo como un semellante a nos fai desconfiar ou nos fai sentir incómodos, non? Outro caso moi claro, por exemplo, é a Art Brut francesa, que artistas como Dubuffet defendían tamén nos anos 50 e 60 en Francia. Dubuffet tamén defendía unha arte feita por tolos, por enfermos mentais e por nenos tamén. Esa fascinación polos nenos e polos tolos tamén conecta moito ca obra de Laseiro, mesmo nestas obras máis abstractas que parecen máis unha sorte de pintura automática, non? Na mellor tradición do surrealismo de Breton, e que sempre está deixando a un lado todo o que é o elemento racional para poñer o fincapé, para poñer o énfasis no que é a expresión e no que é a mesma acción de pintar, non? Tamén, cando se achega a postulados máis cerebrais, máis racionais, como a pintura xeométrica, digamos que aleva o seu terreno, non? Nesa época, en todo o cono sur americano,
autores como Joaquín Torres García tiñan un gran predicamento, moitísima influencia sobre os artistas e sobre o que se estaba a facer na arte contemporánea, non? E fixadevos como Laseiro deixa que esa xeometría entre na súa obra tamén, pero fai na súa totalmente, non? É unha xeometría moi intuitiva, unha xeometría que nada ten que ver con un achegamento analítico ao feito visual e ao procedimento pictórico, senón que é unha xeometría moito máis lúdica e máis que xoga máis, non? Así acontece mesmo co Picasso poscubista, o admirado Picasso, non? Que el reinterpreta desta maneira tan intuitiva e tan sensual polo rapidez do trazo e pola falta dese análisis racional e frío que conleva toda a pintura xeométrica e poscubista, non? E a finais dos anos 60 Laseiro fai cousas como esta. Isto é un papel, unha tinta sobre papel que mide casi 4 metros de ancho, que se pode ver na colección permanente tamén na Fundación Laseiro, que para min quizás é o equivalente do Trasmundo, aquel cadro co que decíamos que pechaba o seu período granítico. Pois isto quizás é o equivalente a esa figuración máis solta e máis espontánea destes anos 60 en Bos Aires, non? Aquí vemos que outra vez volve a mesturar estilos e códigos de todo tipo. Hai unhas figuras máis clásicas que outras, hai unha descomposición da imaxe, hai unha sensualidade no trazo rápido, unha tinta, isto é unha tinta feita dunha sola sesión, e pódenos recordar tamén artistas como o Goya das pinturas negras, con aqueles personaxes que gritan ao fondo, ou tamén ao Munch, do que falábamos antes, ou esa cara central podría ser unha cara de Goya, non? Ou Picasso, por exemplo, con ese sátiro, ou esa maternidade canai gritando. Hasta mesmo Rembrandt podría estar aí nesa parte esquerda, non? E moita xente, cando ven a Fundación Laseiro deste cadro, non pode evitar decir que lles recorda o Guernica, non? De alguna maneira sí, e tamén non, como sendo laseirianos nesto de que conviva unha cousa e a súa contraria, non? É certo que por proporcións, non por dimensións, que o Guernica é un cadro moitísimo máis grande, pero sí por proporcións pode recordar, cromáticamente, obviamente tamén, porque son cadros en branco e negro, non? Por la composición, pois bueno, sí, hai unhas certas líneas diagonales que poden seguir a composición, pode haber unha correspondencia entre un e outro, pero, por outro lado, son cadros totalmente diferentes tamén, non? Se o Guernica todos sabemos que é un cadro para recordar un feito tremendo, non? Como foi o bombardeo do pobo de Guernica, mentras que o cadro de Laseiro é un cadro que se titula A Vida. Ainda que hai xente sufrindo, hai xente chorando, mesmo mutilados por aí, tirados polo chan, tamén hai xente rindo e xente celebrando, e mesmo penso que hai mortos, eses que gritan ao fondo, posiblemente sexan espíritus ou sexan mortos, que volven ao mundo dos vivos, porque para Laseiro o feito de estar vivo era un milagre. Para él a vida, él vivía a vida como un regalo, como un milagre. Por eso estaba tan fascinado co mundo dos nenos, co mundo infantil, ¿no? Él era un pouco neno tamén. E como bo campesiño que era, para él a vida, na celebración do milagre de estar vivos, tamén había que acompañar pois as desgracias que nos poden acontecer na nosa vida e os momentos tristes, e mesmo tamén convidar quizáis aos nosos mortos, non? Aos nosos familiares que xa non están con nós. Por lo tanto, para min, por lo menos para min personalmente, eu interpreto este cadro de Laseiro como un cadro cheo de ledicia, inda que, como vemos, hai xente sufrindo, non? E logo tamén sabemos que o Guernica, para ser pintado, foi un cadro que tivo moitísimos estudios, moitos bocetos, foi un cadro moi sesudo. En ese sentido, foi un cadro do lado analítico e racional desa liña histórica da que vos falaba ao principio, non? Que atravesa toda a arte do século XX. Mentras que o cadro de Laseiro, esta vida de 1968, é un cadro totalmente espontáneo, feito dunha sola sentada, é unha tinta sobre papel enorme, de 4 metros, pero é un cadro que non ten bocetos previos, nin cosa polo estilo. Por lo tanto, é moi curioso comprobar como unha obra nos pode recordar a outra e ao mesmo tempo é tan diferente, non? Bueno, temos un Laseiro, estamos nos anos 70, Laseiro volve a España
no ano 70, despois dunha gran retrospectiva que lle fai a Art Gallery Internacional en Bos Aires, por fin decide volver a España xa, como decía, xa é un artista que pode vivir da súa pintura, expón con regularidade en Madrid, en Bos Aires, en Galicia continuamente, e cando volve a España, pois a súa obra permítese o luxo tamén de se antes combinaba eses estilos e linguaxes diferentes, agora que xa é un artista respetado, eso faino con máis liberdade se cabe, non? E sigue estando nesa liña desa pintura, desa figuración espontánea, de que aquí simplemente vos amoso uns exemplos, non? Tamén ten outros registros, por exemplo, como esta abstracción que poderíamos chamar unha abstracción lírica, non? Que utiliza, sobre todo a partir dos anos 80, nesas cartulinas que vos contaba antes, que eu penso que están influenciadas pola súa experiencia como proxectista de vidrieras en La Habana cando tiña 17 anos, non? Pero que nesta época, xa nos anos 80, se ve moi clara nestas abstraccións, nas que delimita con un trazo negro cada parte do motivo pictórico, e logo enche con cores casi sempre primarias cada parte do motivo, non? E que penso que entronca moi ben con esa outra liña de pintura non analítica, como pode ser a abstracción lírica, que neste caso estaría representada por Miró, non? En calquera caso, Laseiro sigue toda esa liña, como decía antes, desa tradición de pintura non analítica e sempre experimental. Aquí temos exemplos de artistas moi diferentes, tanto xeográfica como culturalmente, como no tempo, non? Pero que, como vemos, teñen todos unha iconografía parecida, andan todos como buscando as mesmas cousas, non? Que cada de Laseiro titula o seu mundo, un lenzo certamente grande, que poderedes ver na Cidade da Cultura, está en Madrid, pero poderedes ver na Cidade da Cultura cando se inaugure a exposición Foi un home, que está organizando a Xunta, e que virá para a Cidade da Cultura, creo que en setembro, un cadro fantástico. E vemos que anda aí, nesa sintonía con eses fíos conductores, non? Xa nos 80, como decía, volve outra vez a coincidir con postulados sempre de movimentos que rexeitan a racionalidade e reivindican o salvaxismo e a irracionalidade, como acontece neste caso en Alemania cos novos salvaxes, con autores como Baselis ou como Penck, que desde Alemania, desde esa cultura tan racionalizada e tan estanca e tan exacta, tan milimétrica, reaccionan propoñendo unha sorte de primitivismo urbano, como podedes ver nesta pintura de Penck, non? Nos fixéramos unha exposición a Penck no ano 2003 na Fundación Laseiro, e cando o artista coñeceu obras de Laseiro como a que temos aquí, quedou certamente sorprendido, porque decía que certamente podería ter afirmado el esa peza. Non que estas dúas pezas parecense moito, non? Son coincidencias que non deixan de ser sorprendentes, non? Xa nos anos 80, grupos como Grupo Atlántica reivindican a súa figura, porque Atlántica, igual que Laseiro, buscaban unha liberación, buscaban que a arte fora o ámbito da liberdade creativa e da creación, e novos artistas como eran os atlánticos, buscando referentes na historia da arte galega, pois atopaban cousas como Laseiro, co que se identificaban moito, como Raimundo Patiño ou como Lodeiro, que Lodeiro mesmo está considerado un artista atlántico, non? E dentro desa amalgama da pintura postmoderna dos anos 80, pois volve a coincidir con autores que non teñen nada que ver con el, pero que sempre hai unha correspondencia, como Basquiat, por exemplo, que inaugura xa o que é a entrada da arte urbana e do grafiti nas galerías, non? Basquiat é un artista afroamericano que empeza pintando polas rúas en Nova York, e que descubre Andy Warhol, que o introduce, digamos, no mundo da alta cultura. E vemos que volve a haber unha correspondencia precisamente por ese rexeitamento de todo o que é a pintura académica e todo o que é a espontaneidade e a pintar a primeira man, non? Outro exemplo poderíamos velo en Kate Haring, non? Por exemplo. Estamos nos anos 80,
chegando aos anos 90, Laseiro falece no ano 96. Temos que decir tamén que desde que retorna a Galicia no ano 70 e 71, Laseiro vive, ten estudio e vivenda en Madrid, encima do Café Gijón, en Lalín e en Vigo. Empeza a recibir recoñecementos como a medalla de oro da cidade de Vigo, a medalla de oro Castelao, a medalla de Xunta de Galicia, bueno, creo que tenas todas, o Pedrón de Ouro, da Fundación, xa non me acordo que, non sei se Otero Pedrallo, etcétera, etcétera. E empeza tamén a facer, se empezan tamén a dedicar mostras retrospectivas, que ten un carácter retrospectivo de revisión da súa obra. O Auditorio de Galicia en Santiago inaugurase cunha exposición del, faise unha revisión da súa obra en Bos Aires no Quiosco Alfonso na Coruña, doa o que hoxe é a colección permanente que deu do que sae a constitución da Fundación Laseiro a cidade de Vigo, que son 65 obras, como recoñecemento á cidade que o acolleu en diferentes momentos da súa vida. E no ano 96, ano da súa morte, o CEGAC organiza unha gran retrospectiva da súa obra, que Laseiro visita, e que logo viaxa a Madrid, ao Centro Cultural Conde Duque, con Laseiro falecido xa. Laseiro falece en xuño, o 3 de xuño, e a exposición viaxa a Madrid en outono dese ano. E hasta aquí a miña intervención. Moitas gracias, espero non tervos aburrido moito. Moitas gracias, Javier. Brillante exposición. Eu penso que hoxe saímos daqui sabendo moito máis de Laseiro. Empezamos un pequeno debate e, se me permiten, vou facer eu a primeira pregunta para romper. Falas do proceso estilístico de Laseiro que cambiaba continuamente, sobre todo a partir dos anos 40, entre a abstracción, a figuración, pero sobre todo na parte da abstracción é por eso quizáis un pintor moi atractivo para as falsificacións, porque existen moitos Laseiros falsificados. Mira, é moi curioso, gústame que me fagas esa pregunta, porque como sabes, nos na Fundación Laseiro levamos catalogando obra desde o ano 2000. De feito, o Catálogo Universal que publicamos en 2009 é produto dese largo traballo, e agora, desde 2009 hasta agora, seguimos catalogando obra. Chegan obras duvidosas, ou algunhas interesantísimas, outras duvidosas, e outras moi malas, que vemos que non son Laseiro, pero cóstanos máis identificar obras falsas figurativas que obras falsas abstractas, porque esa soltura, esa frescura, esa rapidez da caligrafía abstracta de Laseiro, ese xesto, é moi difícil de imitar. Mentras un cadro máis granítico, un artista que teña unha formación máis ou menos académica, pode chegar a reproducir un cadro granítico, non? Porque, bueno, digamos que é máis académico. Pero, sin embargo, esas cousiñas que facía últimamente, así de cobres e tal, velas enseguida e dixo, xa empezamos, que é tal, non? Pero sí, quizáis haxa máis intentos de colala con cadros desa época abstracta a partir dos 70, finais dos 70 e os anos 80 e 90, sí. Moi ben, pois, bueno, se alguén se anima. Grazas. Eso, felicitarte, como di Mercedes, pola tua brillante exposición. Bueno, hoxe salgo de aquí cunha información mágoa de feito gravarei agora nun audio o sair, porque mágoa de libreta, que a memoria xa non dá para moito, pero a min o que me sorprende que neses primeiros anos, cando Laseiro se está formando, bueno, cando está Madrid na Academia de San Fernando, como entra en contacto cas vanguardas? Supoño que coa intelectualidade, non? Neses encontros literarios, porque claro, agora das de unha tecla, ou bueno, posteriormente, pois será, non, como máis, claro, xa tiña unha formación maior e tal, e, bueno, que coñeza, non, a todas esas figuras, pero sí que me sorprende, non, que de novo coñecera, pois eso, non, as novas vanguardas.
Hai de dous principios do século fitos XX. que eu penso que son importantes. Por unha banda, esa conexión ca intelectualidade do Madrid da República, e por outra banda tamén ese caldo de cultivo que foron as tertulias nos cafés xa en Galicia, non? Donde, como contaba, pois Carlos Maside estivera xa en París, e contaba o que estaba pasando en París, estaban todos moi relacionados. Temos que darnos conta tamén que a correspondencia funcionaba. Agora cos emails parece que ninguén escribiu unha carta nunca na súa vida, pero eles mandábanse revistas, publicacións, catálogos, cousas, se contaban. Claro, entón eu penso que esas dúas experiencias, claro, o sea, os cafés, ao final era unha cultura de café posiblemente, non? Pero claro, antes nos cafés xuntábanse para falar, non? E non para sacar un co seu móvil como estamos agora, non? Entón, aí realmente onde poñían en común as cousas. De feito, as fontes que consulto sempre se di que donde surde un movimento renovador é ao redor desas tertulias, neses cafés de Pontevedra, Santiago e Vigo, non? Bueno, perdón por facer esa pregunta, non? Meu pai era moi amigo. Sí, claro que sí. ¿No? E eu teño na casa un cadro grande donde está él, un clásico, por así decirlo, tal como él era, ¿no? O meu pai, neste caso. E eso non aparece na explicación toda que tes, porque efectivamente eso tamén é un período dele. E isto, como te diré, un día eu pasaba por Príncipe, e non era un neno, xa, e de pronto ele saliu do seu despacho que tiña nel cerquiño, á esquerda, e eu iba para arriba, e saiu correndo chamándome que tiña un cadro para mí, que era ese que era de meu pai. Sí. Entón, como introduces esta, si queres, amizade? Bueno, pero en todo caso, o feito de que esa parte del, os cadros son preciosos, feitos por él, por así decirlo, pero non o chamaría cadros clásicos, Para ti son clásicos esos cadros, sí? Están dentro de unha figuración, pero que non é, eu non a chamaría clásica. De todos os xeitos, nesa época en Vigo, efectivamente, el, como contamos tamén nesta intervención, estaba practicando moito o xénero retratístico, porque tiña que vivir deso. E de feito, ele ten un autorretrato do ano 47 que se ve que é un estudio que quiso facelo académico a propósito como práctica para ver se lle salía un cadro académico, non? E os cadros que te dis que coñezo, a mí non me parecen cadros clásicos. E obviamente, como introduzo esa relación, esa amizade co teu pai, obviamente eran grandes amigos, e teu pai tamén foi un renovador. Eso contextualizase nese ambiente desas tertulias que había en Vigo, tamén con Carme Krúquemer e con outra xente así, non? E logo tamén hai unha acuarela que eu penso que non testí, que é un retrato de teu pai de corpo enteiro, sentado nunha cadeira, nunha mesa, que é dos primeiros dos anos 30. Ese sí que é un cadro antigo. E non é nada clásico, xa ten un punto así de modernidade. Ahora vemos lo clásico desde o siglo XXI, pero é un cadro moi fresquinho. Sabes cal te digo? Que está sentado con unha mesa redonda adiante, eu penso que é unha guada, unha acuarela, algo así. É un cadro figurativo, obviamente, se recoñece o personaxe, pero eu non lle chamaría unha figuración clásica, non sei. Boa tarde a todos. Moitas gracias, señor Pérez, pola fantástica charla sobre Laxeiro e o arte do 20 en xeral. Aprendín moito. Moitas gracias. Dúas preguntas. Cantas obras máis ou menos pintou Laxeiro? Nós temos catalogadas unhas 4.000, pero seguro que hai moitas máis. Tamén é certo que moitas desas son debuxos e obra menor e tal, non? Pero como referencias, no catálogo universal é unhas 3.571, creo que son, e de 2009 hasta aquí debemos ter catalogadas unhas 400, 500 máis. Casi máis que... Pero bueno, viviu moito tamén, viviu moitos anos. Tuvo algunha influencia a obra de Velázquez na súa? Eu non lle vexo moito, pero el sempre fala de Velázquez como un dos grandes pintores que el admira moito. Tamén fala do Greco, de Tiziano, que decías ti.
Eu o Greco si podo velo, non? Pero Velázquez eu non o vexo moito, pero el si o nombra, el o reivindica como que para el foi un artista importante, sí. E por último, quería comentar, quen foi unha chavaliña que chorou cando veo a obra de Laxeiro en Buenos Aires? Non, un señor de 70 años, un pintor, Carlos Alonso, que é un pintorazo, amigo meu. Entendo que a esa emoción é provocada por o síndrome de Stendhal. Ojalá. Gracias. Gracias. Simplemente unha aclaración. Cando falabas de que vai haber unha exposición, hai perdine, non entendí moi ben. Monográfica de Laxeiro? Sí, co gallo do ano Laxeiro, a Xunta está organizando unha exposición que itinerará, se inaugura este mércoles ou xoves, o día 6 en Lalín, pero en Lalín va menos obra porque o Museo de Lalín é máis pequeniño. Pero logo sei que en setembro ven a Cidade da Cultura e imagino que aquí traerá todas as obras. Logo vai a Madrid, a San Fernando precisamente, e logo vai a París ao Instituto Cervantes. Ben, pois damos por rematada entonces esta magnífica conferencia de Javier. Moitas gracias, Javier.